polo anatomista danés Caspar Bartholin. Ola a todas e benvidas a Canle. Agardo que esteades super ben. Eu son Laura e hoxe apetecíame falarvos da resignificación dende un punto de vista feminista. Entendemos a resignificación como acto de volver a dotar de significado algo que xa o tiña. Ben porque ese anterior significado xa non existe, polo descubrimento de datos que antes se descoñecían ou por un cambio de mentalidade a nivel social. Polo tanto, a resignificación dende un punto de vista feminista serán todos aqueles actos que busquen mudar o significado de obxectos ou conductas por considerar que atentan contra a emancipación das mulleres. Un dos maiores exemplos de busca da resignificación dende o ámbito feminista é o espéculo. Para quen non o saiba, o espéculo é un instrumento que utilizan as xinecólogas que parece unha pinza e que serve para abrir as paredes da vaxina, para poder observar o colo do útero. Os rexistros arqueolóxicos mostran que este instrumento ten moitos séculos de historia. Deixovos na caixiña de descripción un pequeno vídeo do Museo Arqueolóxico de Nápoles no que ensinan a colección dedicada aos utensilios médicos e cirúrxicos e no que se poden ver dous espéculos descubertos baixo a lava e as cinzas de Pompeia. De feito, outro dos espéculos que confirma a existencia destes instrumentos na época romana foi atopado en Mérida e actualmente está exposto no Museo Arqueolóxico Nacional de Madrid. Deixovos tamén na caixiña de descripción unha análise arqueolóxica que compara este co atopado en Pompeia. Volvendo ao uso do espéculo, aínda que se coñecen textos médicos no que son as mulleres as que utilizan estes instrumentos para tratar a outras mulleres ou ben para desenvolver as súas labores de parteiras, coa profesionalización da medicina e a exclusión das mulleres, o espéculo converteuse nun instrumento utilizado en exclusiva por médicos e investigadores homes. Coa segunda ola do feminismo, o lema "o persoal é político" converteuse na bandeira que conseguiu levar a saúde sexual e reproductiva ao centro dos debates. Precisamente, foi na década dos 70 onde nace o movemento de saúde das mulleres. Este movemento buscaba revolucionar o xeito no que as mulleres se relacionaban cos seus corpos. Estas relacións estaban baseadas na mediación do saber médico institucional e prescindían do propio contacto co mesmo. Polo tanto, o obxectivo último era devolverlle ás mulleres o espazo de aprendizaxe e a posta en común das experiencias. Na conferencia sobre a liberación das mulleres en Boston se congregaron varias mulleres para compartir e debater sobre as súas experiencias relacionadas coas institucións médicas. Todas tiñan en común a infantilización e o paternalismo das pacientes, prácticas abusivas e violentas e a dificultade de acceso a información sobre os seus propios corpos e a súa saúde. Carol Downer foi unha activista dentro do movemento de saúde das mulleres que desenvolveu unha guía para o autoexame vaxinal, que repartía xunto con un espéculo para reforzar así a autoconciencia das mulleres. Por isto, Nancy Tuana afirma que o espéculo pasou de ser unha ferramenta xinecolóxica de opresión a ser un instrumento de liberación cando é utilizado en grupos de mulleres que aprenden dende e sobre os seus corpos. Esta resignificación tamén podería atribuirse aos vibradores ou dildos, que pasaron de ser ferramentas ginecolóxicas para tratar a histeria a ser tecnoloxías domésticas que buscaban o prazer sexual autónomo das mulleres. De feito, como explican Dauder e Sedeño, a insistencia nesgada no aspecto reproductivo na investigación sobre a anatomía dos xenitais das mulleres converteuse nunha barreira para o coñecemento do clítoris e dos labios, e non foi até o movemento de saúde das mulleres cando se recuperou a súa importancia para o prazer sexual e o coñecemento da súa estrutura anatómica. Din textualmente, nun exercicio de epistemoloxía dende o corpo, estes grupos de concienciación e autocoñecemento non só consultaron manuais médicos, senón que experimentaron cos seus corpos, coas súas mans e dedos, autoexploraron os seus xenitais e xeraron coñecemento político e de resistencia fronte a concepcións opresivas do corpo das mulleres. Resignificando o espéculo, non só informaban as mulleres sobre a súa anatomía e prazer, senón que as animaban a converterse en expertas coñecedoras encarnadas. Actualmente, o colectivo Ginepunk leva a cabo labores de autoxestión da saúde fomentando a autonomía do coñecemento do noso corpo para facer fronte á violencia obstétrica. Este colectivo construe os seus propios dispositivos de ultrasons, endoscopias, ecografías e espéculos impresos en 3D,
utilizando software libre e tecnoloxías hackeadas. Tamén reúnen toda a información necesaria para crear un laboratorio caseiro para levar a cabo análise de fluidos, probas de infeccións por fungos, cancro de colo de útero e infeccións de transmisión sexual. Defenden que a maioría das súas ferramentas poden ser feitas a partir de lixo reciclado de hardware, componentes electrónicos básicos, pegamento e cartón, polo que tamén facilitan o acceso á saúde reproductiva a moitos grupos tradicionalmente desatendidos. Alén da resignificación de obxectos de uso ginecolóxico, este colectivo tamén propón mudar o nome das glándulas de Skene por glándulas de Anarca e as glándulas de Bartolino por glándulas de Lucy e Betsy. Se queredes saber un pouco máis sobre estas glándulas, podedes ver a publicación que fixen en Instagram sobre a anatomía do vestíbulo vaginal. As glándulas de Skene, tamén denominadas glándulas vestibulares menores ou parauretrais, interveñen na exaculación feminina e, de feito, son homólogas en canto a orixe embrionaria, a próstata dos homes cis. Foron descritas por primeira vez no século XIX por Alexander Skene, un xinecólogo escocés. As glándulas de Bartolino, tamén denominadas glándulas vestibulares maiores, teñen unha función esencial na lubricación da vaxina durante a excitación e as relacións sexuais. Foron descritas por primeira vez no século XVII polo anatomista danés Caspar Bartolin. As activistas entenden que resulta ridículo que unhas glándulas vinculadas á exaculación feminina leven o nome dun home. Por isto, propoñen a resignificación e o cambio de nome por Anarca, Lucy e Betsy. Estes son os únicos 3 nomes que se coñecen das escravas negras que operou sen anestesia o cirurxián James Marion Sims entre 1845 e 1849. Sims actualmente é considerado o pai da xinecoloxía moderna. Colocaba estas mulleres sobre unha mesa apoiadas sobre os xeonllos e os cóbados sen roupa e sostidas por outros homes, mentres el introducía instrumentos nas súas vaxinas para practicar cirurxías experimentais. Os seus defensores argumentan que esta posición pioneira aínda é amplamente utilizada en Reino Unido pola súa utilidade no exame médico. Ademais, tamén desenvolveu a súa propia versión do espéculo. Foi pioneiro na investigación e tratamento da infertilidade e deseñou unha técnica innovadora para reparar a fístula de vaxina. Todo isto fixo que Skene, na súa faceta de escultor, creara un busto na súa honra, exhibido na Sociedade Médica do Condado de Kings. Ata aquí o vídeo de hoxe. Deixo-vos toda a información na caixiña de descripción. Gustaríame abrir un debate arredor deste tema e saber que pensades. Debemos facer unha resignificación total ou só de xeito parcial? Podedes deixar a vosa opinión nos comentarios ou escribirme a través de Instagram. Moitas grazas por chegar ata aquí, agardo que vos gustara. Mándovos unha aperta enorme e vémonos no próximo vídeo.